Bos días, lectoras e lectores de Atlántico. Hoxe temos connosco a escritora Ana Alfaya. Moitas gracias por estar connosco. Moitas gracias a vos. Vémola invitando polo seu recente Premio Laxeiro 2026. Sei que pasou xa un tempiño, pero bueno, non a boa. Grazas. Abrimos a entrevista preguntando por ese Premio Laxeiro. Bueno, é un premio no que comentabas, non, na entrega que a diferencia de outros premios os que ti te presentas e te postulas, en cambio o Premio Laxeiro pois son eles que poñen nome. Como recibiches esa nova de que estabas elexida, de que ias a ser o Premio Laxeiro 2026? Pois con sorpresa, porque nunca sabes cal é a razón pola que outras persoas que ti ademais non coñeces deciden optar, escoller, poñen o teu nome nunha listaxe, entendo, que logo deciden que sexas ti ese ano a persoa que vai representar e que vai poñer a cara para dar voz a Laxeiro. Entón, para mí foi toda unha sorpresa. As sorpresas poden ser bonitas, poden ser agradables, desagradables, de caso, lóxicamente, foi unha agradable sorpresa e moi contenta por estar ou formar parte da listaxe de todas as persoas tan importantes que forman parte dende que se convocou o premio. Durante a entrega do premio, no discurso, fixeches unha reflexión bastante fermosa que a literatura, que as humanidades son como a táboa de salvación, penso que usaches esas palabras do mundo. Non sei por que xiras alrededor desa reflexión na entrega do premio. Quizais forma parte da miña trayectoria persoal, é dicir, as persoas que escribimos, creo eu, ou que nos dedicamos a actividades creativas, creo que estamos cheas de eivas. Case todo o mundo está cheo de eivas, non? Pero a actividade creativa nos serve para liberar certas tensións internas que non hai outra forma, outro modo de sacar. No meu caso, a literatura sempre me servou como vía de escape de problemas internos, de problemas externos, de sentirme fora do foco, a sociedade non me apoia, non me entende ou non entendo a sociedade ou como as persoas como están conformadas, como conformamos o mundo, esta realidade que nos asola, pero xa me ven dende a infancia, non? Dende que eu era nena, dende que estaba no instituto. Entón, creo que é unha forma de dicir precisamente coa literatura ou coas artes en xeral, pero en concreto coa literatura, é unha forma de estar e de contar e de sentir de forma especial e de que paga pena estar aquí e vivir, porque se nos imos a outros camiños, pechamos as ventás, as portas e dicimos a dormir e non quero saber de nada máis. Sería moito dicir que a nosa última esperanza, a literatura, é moi exagerado. Non, hai máis esperanzas, evidentemente. A esperanza sempre é a infancia. A esperanza sempre é a infancia. As nosas nenas, nenos, nenes, o sea, a esperanza sempre é poñer o foco real na mirada e ter a expectativa de que as xeracións novas o farán mellor que o fixemos nós e que o fixeron os nosos pais, os nosos avós, etc. Non? Esa é realmente a esperanza. E, por suposto, poñer tamén a intención en darlle valor non solamente a parte tecnolóxica, a parte matemática, senón as humanidades, é dicir, o ser humano, humanidade, non? Porque parece que todo está, ou que todo se desvirtúa, que se non tes a mirada ou a ollada posta nos avances tecnolóxicos non existes. Os rapaces e rapadas se lles di non escollas actividades futuras que non teñan aquilo que nos dicían cando éramos novas, que non teñan saída profesional. Ainda se di. Agora, con esta obsesión polos másteres, non teñes un máster aquí, máster alá, máster, por suposto, que estranxeiros, con moitas palabras en inglés, é dicir, entón, esquecémonos de saber que, ante todo, somos seres humanos e como non defendamos o principal, sí que a especie se vai a pique. Creo eu. Sí, señor. Xa nos falas de infancia, sobre todo a túa literatura, dedicas ya ás crianzas, á mocidade. Dirixiste este público precisamente por esta mensaxe que nos estás trasladando, ou simplemente prefires escribir para historias, para nenas, menos?
Síntome cómoda, realmente, non sei se me escolleu a literatura infantil e juvenil, me escolleu a min ou eu a escollen a ela. Eu sei que empecéi, de alguma maneira, cando era unha nena cativa, eu xa escribía no cole. Eu lembro esa sensación de estar na escola, no patio, sentíndote rarita, diferente, que che gustaba ler un poema, escribir un poema, cando aínda non sabías moi ben que era iso de un poema. Con 8, 9, 10 anos, mentras os demais nenos, nenas estaban no patio xogando a miles de cousas, e ti sentías que necesitabas expresar no papel e que logo che daba moita vergoña amosar estos sentimentos teus que non sabías moi ben que era, pero que che servía de liberación. Entón, isto foi un fío condutor a toda a miña vida. Nun momento determinado, pois empezaron a sair historias que eu non sabía nin clasificar, se eran infantís, juvenís, se eran adultas, evidentemente. E empecé a sentirme moi cómoda dirixíndome aos nenos, ás nenas e aos adolescentes. Quizáis tamén ten ese vínculo porque estudiei, o primeiro que estudiei foi Magisterio, entón, aínda que logo non exercín, pero sí que tamén seguía moi vinculado ao mundo da infancia e adolescencia, sen rexeitar para nada o mundo adulto, porque teño na gaveta un mundo de contos, novelas, sin publicar, algunha publicada, pero hai traballo detrás que ao mellor non me atrevo a amosar, aínda non me atrevo a amosar os meus anos, e foron saindo, pois, a mellor os traballos pois, aos que me presentei os premios literarios, tiven fortuna, ou bastante fortuna, cando me presentei os premios terminaron sendo publicados os libros, entón foi unha especie de unha cousa leva a outra, e como me sento feliz escribindo, pois aí sigo buscando a felicidade, por suposto. Sempre hai esa pulsión por autoconstruirse como un mesmo. Parece que sempre falta un paso por dar adiante. Sí, sempre. Bueno, a vida é unha continua aprendizaxe. Eu, por suposto, non estou aprendendo continuamente. Aínda agora, cando vou aos centros escolares, cando vou aos institutos, a mí me encanta recibir os comentarios e me gustan máis os negativos, porque os comentarios negativos a mí dame moita forza para, non para defenderme, sino para comprender a gran distancia que hai entre o que escribimos os adultos e o que lle interesan os rapaces e rapazas actualmente, non? As historias que eu escribo en xeral non lle interesan a adolescentes. Eu sou consciente que non lle interesan aos rapaces nin as nenas nin os nenos, porque están moi mediatizados por aventuras non emocionais. E a meirande parte dos meus libros tratan o interior, é dicir, logo construo historias, pero vou máis a como senten os personaxes e que como se comportan os personaxes. Mellor son pequenas historias, pero que me gusta sentir que os personaxes falan polas súas accións, non? E quizáis os rapaces e rapazas buscan historias pois moi vinculadas ao mundo tecnolóxico, moi vinculadas ás redes sociais, moi vinculadas ao mundo no que naceron, ao mundo que coñecen, un mundo, eu empecé a escribir, lóxicamente non existían prácticamente os móviles. Hoxe os móviles casi están obsoletos, non existían as redes sociais. Eu non teño redes sociais, non as quero, non as reivindico, pareceme ben, por suposto, pero non estou nese mundo. Aínda así non renego de escribir historias que me parece que avalan por como te sentes. Como te sentes, nena? Como te sentes, neno? Como conduces a túa vida? Cales son túas relacións co mundo, cos teus pais, co teu entorno ou coa escola? Cales son as aventuras que a mí me interesan? Pois iso, as aventuras dos nenos e das nenas, dos adolescentes, por dentro. E como penso que tamén ten que haber historias deste tipo, pois eu sigo facendo o que sei facer, que é escribir iso. A verdade é que é unha resposta impresionante. Claro, aínda que efectivamente a mocidade pode estar nese mundo máis da aventura ou de consumo rápido, pero, bueno, ao final tamén teñen sentimentos, tamén teñen emocións. Sí. Ten que haber alguén que lles fale delas, non? Sí, aí está, eso que pretendo decir, claro. E ás veces, bueno, sobre todo cando recibes algún mail, algunha carta de algún adolescente que, ao mellor, xustamente dunha clase de 30, ao mellor o teu libro chegou a 3. Para mí xa vale. Hombre. Para mí xa vale. Quero dicir, ao mellor a xente di, isto... Así non vendes, claro que non vendo, non me importa. Non, é certo, o sea, non, é certo. Chegou a 3, pero esos 3
que ao mellor destes tres recibo unha carta dun, ou unha mensaxe dun, o contido desa carta, desa mensaxe, a mí xa me vale, porque sí que recibín algunha que é absolutamente estremecedora, cando teñen bullying, cando teñen problemas na casa en relacións interfamiliares, cando son acosados, cando algunha que está recibindo violencia por parte do pai, incluso, situacións moi e che piden consello, que eu non son ninguén, lóxicamente, ou cando me din, sendo ti tan maior, como és capaz de meterte na pel dun rapaz ou dunha rapaza de 15, 16 anos e sentir como, e eu dixen, porque eu tamén o fun. É dicir, ti non és capaz, o máis probable, que ti con 15, 16 anos eche imposible imaginar como podo sentir eu que teño a idade que teño, non? Que xa pasei moitas décadas. Pero eu son capaz, porque sí que xa pasei por esa etapa. Polo tanto, o feito de meterte na pel destes personaxes, para min é, ás veces, incluso doloroso. Pero é unha especie de dolor bonito. Bueno, pois precisamente se chegas a alguén e podes cambiar ou activar un resorte, eso, vamos, dende logo é máis que unha tarefa cumplida. Sí, non é obxectivo, vamos a ver, tampouco vou decir que non é a miña obligación, estou facendo ou pretendo facer literatura, eu non sou psicóloga, eu quero que os rapaces e rapazas, cando collen un libro, o lean, gocen, pode haber un goce cando leemos unha novela evidentemente adulta, nós os adultos estamos sufrindo, pero nos gusta avanzar nese, ou cando ves unha peli, non? Bueno, pois eu tamén quero que os rapaces e rapaces disfruten con esa lectura, pero que vaya un chisquiño máis alá, que se fagan preguntas e que obteñan as súas propias respostas. Respostas eu non lles vou a dar nunca, porque eu non son quen para dar respostas, pero sí que provoquen preguntas. Claro. E que logo eles, por si mesmos, busquen as respostas onde entendan, non? Non unha finalidade didáctica per se. Non, por favor, non. Claro. Non. O didactismo, na medida posible, porque ás veces é difícil fuxir ou escapar do didactismo, pero eu tento, na medida posible, que as miñas historias non sexan nin moralistas, nin didácticas, nin isto é o que debes facer, a isto debería... Non, para nada. Este non é a miña intención para nada. Non, incluso, aínda que logo sexan os libros lidos nos centros escolares, non me gusta nada cando se fa o típico exame do libro. Non, por favor. Non, o sea, faise, pero ás veces os mestres e as mestras os fan con moi boa intención, evidentemente, con cariño, evidentemente, para saber se os rapaces leron ou non leen o libro, pero, por favor, que non sexa a finalidade principal. A finalidade principal é atopar na lectura un acollemento, un disfrute e unha aprendizaxe, pero unha aprendizaxe individual, non unha aprendizaxe conducido, non? Claro. Ti que estás en contacto coas crianzas, coa mocidade, ti que escribes en galego, como ves esa relación das crianzas da mocidade co galego? Pois, imos ver, hai grupos de población, lóxicamente, que están máis ligados ao mellor ao agro ou a zonas marítimas, onde aínda o galego pois ten unha certa solvencia, pero as zonas principalmente urbanas, pois a verdade é que hai unha perda. Non é que houbese un auxe así moi... Nunca, en toda a miña traxectoria, pero digamos que agora na actualidade hai unha gran perda do idioma, non? É como... Eu non quero desmerecer, evidentemente, do inglés, pero é unha especie de estupidez por parte nos non reflexionar sobre o importante que é o recoñecemento dunha lingua propia que pode cohabitar dunha forma perfectamente coherente co outro idioma, é dicir, o castelán e o galego, pero ao final a xente o único que ten na boca é terminoloxía inglesa, en demérito absolutamente da nosa riqueza lingüística, non? Entón, eu creo que non son nada optimista. Esperanzadoramente optimista, pero, a ver. A lo menos pos da tua parte.
Sí, eu poño da miña parte, eu sempre escribo en galego, aínda que eu combino, o sea, quero dicir, eu falo galego e castelán, depende o interlocutor, a interlocutora, non son unha persoa que de forma imprescindible, se me falas en castelán, eu che contesto en castelán, se me falas en galego, eu falo en galego, en determinados contextos falo en galego, outros contextos falo en castelán, pero sí que é certo que decidí, dende que empecé a publicar o meu primeiro libro, que o meu idioma de creación, a miña lingua creativa é o galego. E dende entón, pero o libro tiña 20 e poucos anos, todos os meus libros os escribo en galego, algún está traducido ao castelán, algún ao inglés, algún ao coreano, e dicir, pero pouquiños, pero bueno, sí, algún, pero en calquera caso, a lingua orixe sempre é o galego. En que está traballando agora mesmo Ana Alfaya, se podemos saber? Pois eu sempre estou aí en miles de cousas, a ver se este ano sale un libro de poemas adultos, que é a primeira vez que o mellor publico, si que hai algún poema que está publicado de forma conxunta con outros poetas, pero lo que é un libro individual adulto, porque hai un libro infantil si publicado, pero adulto, non é unha primeira incursión. É unha primeira incursión, digamos, no mundo literario, non da escrita, sin a publicación. Entón, ao longo de ano se publica, quizáis, a ver. E estou nunha novela xuvenil, escribíndoa, e teño aí, bueno, hai cousiñas polo medio, sí. Estou nela sempre. Eu sempre estou escribindo. Unha cousa é publicar, O sea, porque a veces a xente confunde escribir e publicar. É dicir, eu non teño ansia nin presa por publicar nada, ás veces xurde, a veces se presentas un premio e a fortuna fai que ese premio teña a posibilidade de publicación, co cal sale, pero non teño urxencia por publicar nada. Se publica ben e se non publica este ano, pois será no que ven. É dicir, a miña idade, pois, urxencias de publicar, a verdade, tampouco, porque logo, evidentemente, as ventas son de aquela maneira, non pasa nada, é así. O mundo literario está en precario, creo eu, aquí en Galicia as editoriais mal, dende a miña perspectiva, non estou dentro, evidentemente non manexo nin cifras, pero a miña perspectiva, a miña ollada dende fora é que a cousa literaria non está ben, ou todo ben que tería que estar, así que, bueno, os autores e as autoras, pois, formamos parte dese mundillo no feito de que unha publicación logo implica, pois, hombre, tampouco son unha autora de grandes ventas, nunca o fun, pero, aínda así, cada vez notas, pois, o mercado está moi, as dinámicas, mesmo nos centros escolares, os libros antes se poñían, eu lembro hai anos, chegabas a un centro escolar e ali había, pois, 200, 300 libros teu e ti estabas asinando tal, e agora hai 20 libros, que esos 20 libros o mellor están na biblioteca e que non ni siquiera os mercan os rapaces, e non poden ni siquiera asinarlos porque forman parte da biblioteca, e que o ano seguinte, esos 20 libros volven lelos outros rapaces do centro e que xa non se mercan máis. Entón, claro, os autores e autoras, a saída dos nosos libros é moitísimo máis limitada, non? Máis complicada. Bueno, máis complexidades que evidentemente non imos entrar agora, faltan lectores, claramente. E realmente, pois iso, mellor promocionase máis outro tipo de lecturas, a lectura en castelán, autores en inglés, traducidos, pero que a promoción da literatura galega autóctona, infantil, xuvenil e tamén adulta, quitando 2, 3 nombres que son un poquinho o que están movendo o panorama, adultos ou máis de literatura infantil e xuvenil, o resto dos autores e autoras, pois estamos nunha dinámica pois de stand-by, eu penso que pola propia situación tamén da literatura en galego, non? Ana Alfaya, moitísimas gracias por estar hoxe connosco e moitísimos éxitos de aquí en adiante. Gracias a vos por comunidade.